todas e a todos. Quero darlles a benvida á Universidade de Santiago de Compostela e agradecerlles a súa presenza neste acto de inauguración da exposición A Biblioteca América, un soño inaugurado en 1926, coa que conmemoramos o centenario dun dos proxectos culturais máis singulares da nosa historia universitaria. Permítanme un saúdo moi especial ás persoas que me acompañan na mesa, o conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, Román Rodríguez, a presidenta do Consello da Cultura Galega, Dolores Vilavedra, a alcaldesa de Santiago de Compostela, Goretti San Martín, e as persoas comisarias desta exposición, Pilar Cajiao, a profesora Pilar Cajiao aquí na mesa, e o profesor Eduardo Rey, non sei, está por ali, e tamén a todo o seu equipo a quen quero agradecer desde este primeiro momento o rigor e a dedicación cos que concibiron esta mostra. Saúdo tamén as demais autoridades civís, académicas e culturais que hoxe nos acompañan, os reitores López e Villares, as e os cónsules e representantes dos países americanos neste acto, cuxa presenza simboliza, mellor que ningunha outra, a profunda vocación de encontro entre Galicia e América, que inspirou xustamente o nacemento da Biblioteca América, a todas as persoas que quixestes compartir connosco esta celebración. Permítanme reservar un saúdo especialmente agarimoso para a familia de Gubersindo Busto. A súa presenza honra esta universidade e dalle un significado moi especial ao acto que hoxe celebramos. Este non é só un centenario, nin a inauguración dunha exposición, é tamén unha ocasión para exercer a memoria institucional e expresar de maneira pública e sincera a gratitude da Universidade de Santiago de Compostela cara a quen fixo posible un dos proxectos máis visionarios da nosa historia. Hai 100 anos inaugurábase unha biblioteca, 100 anos despois reunímonos para celebrar unha idea de universidade que segue interpelándonos hoxe. Facémolo tamén a través da música. Para abrir este acto, imos gozar da interpretación de Guarina, do compositor boliviano Julio Martínez Arteaga, a cargo da orquesta e o coro da nosa universidade. Grazas. Para comprender a dimensión histórica e cultural da Biblioteca América e o sentido da exposición que hoxe inauguramos,
Ten agora a palabra a súa comisaria, a profesora Pilar Cajiao. Moitas grazas, reitora, señor conselleiro de Educación e Universidade, señora presidenta do Consello da Cultura Galega, alcaldesa de Santiago, amigos, amigas, todos presentes aquí. Pasaron 100 anos de un soño que fora realmente inaugurado en 1904, non en 1926. Porque a idea de Gumersindo Busto, un emigrado na Argentina que primeiro estivera en Montevideo, onde se formou na carreira de Dereito e despois fíxose escribano en Buenos Aires, realmente naceu á altura de 1904. Desde entón foi unha carreira de fondo a da súa idea de dotar de unha biblioteca americana a súa cidade natal e a universidade da súa cidade natal, Santiago de Compostela. Tiña unha obsesión. Tiña a obsesión de que en Galicia non se pensara que América era exclusivamente un lugar donde facer plata, como dicen aló. Que non era só un lugar donde gañar uns cartos para logo volver á terra, senón que América tiña cultura, que América tiña historia, que América tiña música, unha boa mostra da que acabamos de escoitar ca fermosa execución da Orquesta da Universidade sobre unha partitura que obra precisamente na Biblioteca América e, polo tanto, que mellor idea para eso que enviar unha biblioteca. Fixo un esforzo grande, mobilizou amigos, mobilizou intelectuais, pero non só do ámbito que lle era propio a Argentina, senón de todos os países americanos, para chegar a formar unha biblioteca que é enciclopédica e que é continental. Todos os temas, todas as disciplinas, todos os países, e non lle chegou só con iso, senón que dotouna dun pequeno museo onde figuran os próceres americanos, onde figuran as bandeiras dos países, onde figuran tamén coleccións, algunhas que están fora do recinto da Biblioteca América, porque tamén enviou fauna, flora, minerais, medallas, partituras musicais, toda calquera cousa que vostedes podan imaginar. A exposición que hoxe imos inaugurar, o que vostedes van ver no fermoso salón do artesoado ao salir aquí do Colexio de Fonseca, non é a historia da Biblioteca América en sí. Eso fixémolo xa en 2004, porque pensábamos que non íbamos chegar a 2026, e aquí estamos, como di el tango, 20 años nos nada, e por eso hoxe volvemos a celebrar. Pero, como decía, a biblioteca, que en principio iba a ser inaugurada con motivo da celebración da Revolución de Maio en 1910, non pudo ser inaugurada ata 1926. E non foi aquí, neste Colexio de Fonseca, foi na Facultade de Historia, na nosa Facultade de Historia, que todo o mundo coñece como edificio da Universidade. Foi despois, no ano 1983, que a biblioteca baixou para o Pazo de Fonseca con motivo de ser inaugurada aquí a Biblioteca Xeral da Universidade. Decía que o que vostedes van ver vai a ser precisamente unha homenaxe a aquel acto de 1926, a aquel acto o que lamentablemente Gumersindo Busto non pudo concurrir. Porque todo hai que dicilo, a Universidade tampouco pensou nel en aquel momento para que viñera a inaugurar a súa biblioteca. Polo tanto, este é un acto de retribución, este é un acto de xusticia. Evidentemente non está con nós Gumersindo Busto, pero sí está toda a savia que el espallou por Argentina e por Galicia. Están dos seus netos, están un bisneto, están tataranetos argentinos, están sobriños, netos e sobriños bisnetos. É dicir, este sería o acto que lle tivera gustado a Gumersindo Busto. Igual que lle tería gustado, como en 1926, a presencia dos cónsules acreditados en Galicia,
nomeadamente do Consulado de Argentina, como non podía ser doutro xeito, pero tamén temos con nós ao Cónsul de Uruguai, a República Dominicana, de Panamá, de Brasil, de Cuba, e, polo tanto, isto, porque o labor dos cónsules foi fundamental no labor de Gumersindo Busto. El mobilizou os cónsules españois en América e latinoamericanos en España para conseguir moitos deses fondos. Pero tamén estaría moi orgulloso da presencia das universidades. Temos hoxe con nós representación da Universidade de Habana, da Universidade de Guajira, de Colombia, Universidade de Barcelona, Universidade de Huelva, Academia Iberoamericana de la Rábida en Huelva. Todas estas entidades foron colaboradoras da Biblioteca América desde o minuto 1 e por eso é moi importante que estean hoxe con nós. Pero estaría tamén moi contento porque en aquela oportunidade tiveron que investir, como se decía entonces, investir representación dos centros galegos de América, pois personalidades que estaban en Santiago, porque non nada máis que pudo venir o profesor Leiro de Buenos Aires, da UBA, da Universidade de Buenos Aires, que tamén traía a representación do Centro Gallego de Buenos Aires. Pero hoxe temos aquí al Centro Cultural y Recreativo Alma Gallega, a la Sociedad Parroquial de Vedra en Argentina, a Asociación Civil de Outes en Argentina, Asociación Naturales de Ortigueira en Cuba, Peña Galega de Brasil, Centro Gallego de México, Residentes de Ogrove en Argentina, Centro Galicia de Buenos Aires, Hermandad Gallega de Venezuela, Asociación Galega de Residentes de Mos en Argentina, Patronato da Cultura Galega de Uruguai, Centro Gallego de Montevideo, Centro Gallego de Puerto de la Cruz de Venezuela, Fillos do Porto do Son de Argentina, Centro Gallego de Santa Fe de Argentina e Partido de la Estrada. O que coñece, o que lle soan estes nomes, sabe que son a representación da diáspora a que Gumersindo Busto precisamente pertenceu. Así que sería un día grande para Gumersindo Busto e tamén como acto de xustiza convén salir ao paso do que se di habitualmente sobre a Biblioteca América e que desde a investigación, a ciencia, non, que está detrás desta exposición, convén salir precisamente a refutar. A Biblioteca América non é unha biblioteca colonial, como se ten escoitado incluso dentro dos muros desta universidade. A Biblioteca América é froito de unha época, de un devir histórico, é froito de moitas correntes culturais que relacionaron a península con os países latinoamericanos, non só a través das migracións, senón tamén das relacións culturais. É froito do cruce do hispanoamericanismo rexeneracionista renovador, tamén do modernismo, tamén do positivismo, de todas as correntes de pensamento que caminaron ao lado da propia formación da Biblioteca América. É unha casa de saber, é un lugar de investigación, é ter a posibilidade de achegarnos a un continente no seu conxunto do que nunca debemos de estar alonxados. Esta exposición non sería posible sin contar ca papel fundamental dos seus coorganizadores. O Consello da Cultura Galega, que desde o primeiro momento quiso ser parceiro. Queremos estar aí, dixeron desde o principio, sábeo a presidenta que me acompaña e sábeo a presidenta anterior que está sentada entre o público. Inmediatamente, a Secretaría Xeral da Emigración, nós tamén queremos estar. Así que, gracias aos dous e, por suposto, aos colaboradores. A Secretaría Xeral de Política Lingüística, que cando chamamos a súa porta, abriuna como fai habitualmente ca Universidade.
e tamén a Dirección Xeral de Cultura, hoxe representada aquí pola a directora de Bibliotecas, Cristina Rubal. Pero, indudablemente, isto non podía ser feito, a reitora o dixo, eu estou aquí arriba porque non podemos estar varios, pero non podía ser feito se non fora por ter un equipo de investigación excepcional. O co-comisario, aínda que soe así un pouco raro, o meu compañeiro Eduardo Rey, un equipo de documentalistas excepcional, Nancy Pérez Rey, Xurxo Pantaleón Cadilla, e a máis nova das incorporacións de documentación, Marta Justo Brañas. A todos eles, moitas gracias. A todos vostedes, moitas gracias por un caluroso día de xullo estar aquí acompañándonos neste acto. Solamente unha última cuestión. Hai poucos días chegou ao reitorado e á biblioteca un paquete moi grande. Un paquete que era doazón da familia Busto, dos descendentes, e que hoxe é unha sorpresa que hai na exposición que van a poder ver cando vostedes pasen a sala. A foto de un bisneto de Gumersindo Busto, empurrando ese paquete hai un par de meses en Buenos Aires, trouxonos a memoria inmediatamente a foto do seu avó, desta tarxeta que todos vostedes deberían de ter nas súas cadeiras, do seu avó Gumersindo Busto, empurrando tamén as caixas que viñan para a Biblioteca América. Ricardo, eternamente agradecidos a toda a familia Busto e a todos vostedes, moitas grazas. Moitas grazas, Pilar, moitas grazas polo voso magnífico traballo, sobre todo por axudarnos a descubrir esas novas perspectivas sobre este extraordinario legado. Onte penso que tivo lugar un encontro moi emotivo no Concello de Santiago de Compostela entre a familia argentina e a familia galega, e voulle dar agora a palabra á nosa alcaldesa, Goretti San Martín. Moi bo día. Quero saudar antes de máis nada a todas as autoridades da mesa e tamén a todas as autoridades que estades sentadas, de maneira moi especial, permitide facelo a familia Busto, representadas en Ricardo e Alicia, neto e neta, pero tamén extensivo a todos, neste caso, bisneto, tataranetos, sobrinhas netas. A verdade é que é emotivísimo ver este lugar, este extraordinario espazo da Universidade de Santiago, cheo de xente, para celebrarmos este centenario. O centenario dunha persoa natural de Compostela, natural de Laraño, daquela Concello de Conxo, naqueles momentos en que naceu, é motivísimo que poidamos estar aquí facendo ese recoñecemento. Alguén que o precisaba, alguén que estaba reclamando, que estaba petando nas nosas portas e dicindo quero que a biblioteca e con ela o meu nome sexan máis difundidos e máis coñecidos. Así que é absolutamente imposible non botar a vista atrás. E entón, que acontecía na Galiza, que acontecía no noso país no ano 1926? No ano 1926 estábase editando cousas de Castelao. Nas edicións de toda esta etapa, persoa fundamental, Ángel Casal, como sabedes, porque logo volverei a él.
Un dos primeiros textos de cousas que moitas das persoas aquí presentes lembrarán, e as que son de fora está ben que así o compren de agasallo, é tamén unha maneira non de facer referencia a libros que poden levar, que ocupan pouquiño, son pequeniños e podenos levar na maleta de volta para Argentina. En cousas hai un pequeno texto que se chama Chamanlla Marquesiña, que todo o mundo coñecemos, non? Ese que comeza pois, por Chamanlla Marquesiña e os seus peíños en xamais se calzaron, e que remata con aquilo de que a súa nai traballaba de xornaleira na casa do Marqués e aínda lle chamaban a Marquesiña. Poderíamos falar de moitas cousas sobre este texto relacionado con Gumersindo, pero eu quería centrarme única e exclusivamente nunha. Hai unha frase que di: non foi á escola por non ter chambra que por. Esta era tamén unha das iniciativas fundamentais de Gumersindo Busto, a parte da biblioteca. El quería que houvese escola, e unha das escolas que el deseñou foi escolas para nenas e nenos de Laraño, na súa aldea natal. Esa era o seu soño, a súa idea, porque fundamentalmente estamos falando dun home culto, dun home que sabe a importancia que ten o coñecemento e, ademais, a importancia naquela altura que esa escola estivese deseñada non só para os nenos, senón tamén para as nenas. Unha escola de vanguarda, unha escola no seu lugar de orixe, unha escola que lle prestase servizo á aldea. Nese ano 1926, tamén don Ramón Otero Pedraio, a quen lle dedicamos sempre, eu creo, pero de maneira especial, pois neste ano, pois unha ollada, escribía a súa Guía de Galicia. Guía de Galicia nesa idea de que os camiños do coñecemento tiñan que ser tripados, andados, camiñados, de que a xente tiña que ver e saber. E como imos saber e coñecer o que acontece a tantos kilómetros de distancia entre Galiza, entre Santiago de Compostela e entre eses lugares, Uruguai e Argentina, por onde andaban, en ese mundo americano aquí tamén representado polas persoas dos consulados? Pois como? Pois a través dos libros. Así que importantísimo tamén na súa referencia que ese coñecemento veña e chegue de todo o que pasaba, nesas terras americanas tan poboadas de galegas e de galegos a través dos libros. Ese ano, 1926, Camilo Díaz Baliño deseñaba un cartel para o ano xacobeo. Ano xacobeo en Compostela, deseño dun cartel. Camilo Díaz Baliño faría durante varios anos os cartéis das festas de Santiago. Estamos nas festas, así que isto era lóxico, hai que facer felicidade desa coincidencia e, claro, dadevos conta que tamén este ano fai 90 anos, cúmprense os 90 anos en que Camilo Díaz Baliño e Ángel Casal foron asasinados. Foron asasinados aquí á beira, nesa casa do Concello que tiveron ocasión de visitar a familia Busto onte, nese cárcere da Falcona estiveron detidos e fixéronse, Camilo deseñou, debuxou eses últimos trazos dos seus compañeiros presos tamén. Pero antes diso, deseñara, traballara nese título de doutor honoris causa para Gumersindo Busto. A verdade, xusto tamén nesta época. No ano 1926, pois levaba Conxo anexionado ao Concello de Santiago un ano, única e exclusivamente. Levaba un ano en que levaban unha ruta. E eu creo que, comentabas onte, que se queren difundir a familia de Busto, se queren difundir a súa obra, teñen que ir, por suposto, á Universidade, por suposto, ao Concello de Santiago, pero de maneira moi especial aos seus veciños e veciñas, a Laraño. Teñen que ir ali, teñen que aproveitalo. E, ademais, a veciñanza de Conxo é do máis reivindicativa. Eu onte aproveitei que tiñamos o pregón e a recepción cidadá para comentarlles. Estamos co aniversario da Biblioteca América fundada por un veciño voso. De eso temos que saber, temos que falar, algo sabían, soáballes, pero desde logo non sabían todo, non, o que hoxe imos ver aquí nesta exposición, non coñecían pois todo este percorrido, así que eu xa anuncio que desde o Concello de Santiago faremos o posible para que haxa tamén actos, para que haxa tamén recoñecementos ali no propio lugar de Laraño.
Naquela etapa, neses anos 1916-36, que foron décadas prodixiosas en Galiza, fixéronse cousas como inaugurar unha estatua a Rosalía de Castro. A familia de Rosalía de Castro tamén tan relacionada coa familia Busto, e tamén el favoreceu que puidese haber esa estatua a Rosalía na Alameda que vemos. Pero, sobre todo, eu creo que podemos falar desas dúas décadas, a min as palabras que máis me gustan para definilas, anos 1916 e 36, non é unha casualidade que fosen épocas tan magníficas e tan boas, porque había moitísimos intelectuais, moitísimas persoas que defendían a nosa identidade, a nosa cultura, a nosa lingua, e Margarita Ledo Andión eu creo que o dixo cas mellores palabras posíveis, que se fixo necesario nesas décadas para que todo puidese acontecer. Poñer todo para que as cousas pasasen. E eu creo que iso xustamente é o que fixo Gumersindo Busto, que hoxe estaría encantadísimo de que estivésemos aquí reunidas e reunidos falando da Biblioteca América. Facer o necesario para que todo puidese acontecer. De que maneira? Da maneira de dotármonos de libros desa primeira colección, de tantos e tantos libros para poder ter coñecementos sobre as diversas disciplinas, sobre os diversos ámbitos, e que non fosen libros só, senón acompañados de obxetos, de elementos, de cuestións que nos puidese facer entrar polos ollos a través desa viaxe que é sempre a lectura, a esa viaxe do coñecemento. Así que, el o que fixo foi máis ou menos o mesmo que outros escritores con posterioridade acabaron resumindo, condensando en moi poucas palabras. Todo o mundo lembrará aquí o que dixo ese escritor fantástico uruguayo Eduardo Galeano cando define a utopía e cando fala de que a utopía sempre está uns pasiños máis adiante no horizonte, eu voume achegando a ela, e ela vai escapando uns pasos máis, e cando chego ali xa escapou e xa está máis lonxe, e entón acaba preguntándose para que serve a utopía, para que serven os soños, para que serven os soños como o de Gumersindo Busto? Pois serven para iso, para camiñar, que sigamos camiñando. Obrigada. Moitas grazas, alcaldesa. Convido agora a intervir a presidenta do Consello da Cultura Galega, Dolores Vilavedra. Moitas grazas, reitora, conselleiro, alcaldesa, Pilar, compañeira, amiga, comisaria extraordinaria desta exposición. O Consello da Cultura Galega, como coorganizador, está aquí hoxe porque estará sempre ali donde a memoria da migración galega sexa posta en valor. E, polo tanto, non é casualidade, como Pilar xa indicou, que nos acompañen hoxe nesta sala as dúas persoas que me precederon na presidencia da institución, Rosario Álvarez, que é realmente quen amadriñou este proxecto, e o anterior presidente Ramón Villares, reitor que foi tamén desta universidade. Nada disto, ao final, é casualidade polas razóns que axiña explicarei. Falo do compromiso da institución coa memoria da migración e falo dunha maneira de entender a memoria como algo dinámico, como unha ponte pola que transitarmos cara ao futuro e non como algo estático. Non creemos nunha memoria estática, mesmo aínda máis, creemos, traballamos, defendemos, custodiamos unha memoria dialéctica que nos interrogue e que nos interpele. Neste sentido, a Biblioteca América é o corazón, o cerne da nosa memoria compartida. É a lembranza permanente da chega dos que se foron, dos que van e veñen, como moitos dos que están nesta sala, dos que atravesan mares, dos que atravesan desertos, cruzan continentes, non? En este sentido, é esa memoria viva e unha lección para termos hoxe de cote máis presente ca nunca, non? Cando, efectivamente, hai persoas que perecen todos os días cruzando mares, cruzando desertos, cruzando continentes. Hai moitas maneiras de deixar un legado. Hai moitas maneiras de deixar un legado, pero, sin dúbida, e isto tive unha ocasión de recordalo hai poucos días na miña toma de posesión, lembrando a memoria da miña nai, a
para min, a mellor maneira, porque é a única imperecedereira, é o legado do coñecemento. Porque o legado do coñecemento non está suxeito á lei do mercado. Non ten nada que ver, non hai oferta, demanda, non suba a súa cotización. O legado do coñecemento ninguén non lo pode arrebatar, non se deteriora cunha inundación, cun terremoto e demais, fica no noso corazón, nas nosas mentes. E neste sentido quería ter un saúdo especial de gratitude á familia. As familias que custodian este tipo de legados son moi afortunadas, pero tamén teñen unha enorme responsabilidade. Pero deben velo sobre todo como un privilexio. E estamos enormemente, falo agora xa como cidadá galega, como membro que son da comunidade universitaria, pois moi agradecidas á familia Busto por esa responsabilidade en xestionar e saber pôr ao dispor da sociedade ese legado. Neste sentido, volvo a falar como presidenta do Consello da Cultura Galega, eu sempre digo que o Arquivo da Emigración Galega é un pouco a xoia da coroa. As comparacións sempre son odiosas, pero teño un pouco ese sentimento. O Arquivo da Emigración Galega é tamén o corazón do Consello e ese fondo que custodiamos, que xestionamos, pois débelle moito a eses legados que seguimos, ademais, a recibir e, por tanto, que temos a responsabilidade de custodiar e de disponibilizar. Esa é a nosa responsabilidade, como dicía, custodiar estes legados para toda a sociedade galega, especialmente para aquela que xera coñecemento. E, por tanto, aí as universidades teñen un papel fundamental como motores de coñecemento que son. Esta exposición, que axiña imos ter ocasión de visitar, é un exemplo inmellorable do compromiso do Consello da Cultura Galega co saber e coa súa divulgación, e de aí que a institución estea máis que disposta, eu diría que encantada, a participar, a ter un papel no futuro desta exposición. Esta exposición non remata o día que haxa que recollela aquí en Fonseca. Queremos que esta exposición teña outras vidas, ben en formato digital, ben en versións reducidas, itinerantes, que lle permitan viaxar por toda Galicia. Claro que esta macro exposición non pode chegar a todos os recantos, pero sí que nos gustaría que versións máis portátiles puideran ir alá onde haxa sensibilidade para acollela. Estamos convencidas no Consello da Cultura Galega, especialmente no Arquivo da Emigración, están aquí algúns dos profesionais que traballan ali, Marcelo, Carolina, que a vin, pois creo que compartimos esa convicción, facer a convicción de que estamos comprometidos, insisto, na institución, con facer que a semente daquelas persoas que nos precederon, que deixaron a súa memoria espallada polo mundo adiante, medre no noso país, na Galicia de hoxe e tamén na Galicia de mañá. Esta exposición terá aí certamente un papel protagónico. Moitas grazas. Moitas grazas, presidenta. Ten agora a palabra o conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional. Moitas gracias, Retoda, moitas gracias, Rosa. Bueno, eu quixera, en primeiro lugar, felicitar as persoas que, tanto da perspectiva intelectual como da perspectiva material, fixeron posible esta exposición. Especialmente, neste caso, a profesora Pilar Cajiago e o profesor Eduardo Rey. Trasladar, por suposto, un saúdo a todos os presentes, creo que xa houve moitos saúdos, pero non podo non trasladarlle un agradecemento sinceiro á familia do señor Gumersindo Busto, tanto a Argentina como a familia galega, porque, en certa medida, este acto ten un gran simbolismo, e o feito de que estén aquí membros da mesma familia, do mesmo tronco, algúns vivindo en Argentina, en Buenos Aires ou en calquera outra provincia deste gran país que é Argentina, ou ben
en calquera dos concellos de Galicia, pois ten un enorme simbolismo. Non? E este é un acto que nace de algo, creo que tan fermoso, que a veces non se sitúa en esos parámetros como é a xenerosidade, como é o altruísmo, e que nos permiten facer unha serie de reflexións 100 anos despois. É obvio, é unha obviedade, que en 100 anos pasaron moitísimas cousas nun século tan convulso, tan complexo, como ten sido o século XX e como parte deste século XXI. A Galicia de hoxe, os Bosaides de hoxe, non se parecen nada, pois a Galicia do ano 26, dos seus momentos, do seu entorno, nin o Bosaides, nin a Argentina do ano 26. É algo absolutamente obvio. E quizás esta exposición, o feito mesmo de celebrada, nos posibilita e nos dá unha lección de vida. Unha lección de vida que nos permite falar do pasado, como ben falou a alcaldesa, pero que realmente eu creo que o máis importante, e esta exposición da pé, é a falar do futuro. O pasado foi o que foi, pero o futuro que temos que construir, sen dúbida, pois nos ten que levar a ter a altura de miras de persoas como Gumersindo, que foron capaces de trasladar parte do seu traballo, do seu traballo individual, cada un obxectivo xeral. Moitos galegos foron a moitos países durante moitísimas décadas buscando máis oportunidades, buscando mellorar a súa calidade de vida, buscando prosperar, traballando, pelexando tamén por integrarse nos lugares de acollida. E esta naturaleza, se se quere, que é tan propia nosa e que entendemos tamén os galegos, cambiou nas últimas décadas. Hoxe, en gran parte, o conxunto de España e Galicia tamén, en particular, somos lugar de acollida. Xa non somos lugar de emigración, somos lugar de inmigración. E así como moitos galegos, estou seguro que moitos dos presentes, tuveron pais, abuelos, familiares, pois en Bosaides, en Caracas, en Zúrich, dentro de 30 ou 40 anos, pois moitos galegos e galegas terán os seus avós ou os seus parientes en Nairobi, en Lima, en Zúrich, en calquer ciudad en Zúrich non, en Rabat, quería decir, moitas das cidades e dos territorios das rexións dende onde están saindo neste momento moitas persoas que veñen a Galicia pois buscando tamén o que nós buscamos durante moitas décadas en outras rexións que son para nós absolutamente próximas. E ese vencellamento que sempre tivemos os galegos, que sempre tivo Galicia, creo que nos fai máis grandes, que nos dá altura de miras e que nos posibilita entender perfectamente pois moitas das dinámicas sociais, migratorias, que están pasando pois a día de hoxe pois no conxunto de España, en Europa e, por suposto, en Galicia en particular. Temos, sen dúbida, como país, un vencellamento enorme co que significan e son as migracións. De feito, mesmo mañá se lle entrega a medallas de Galicia, creo que tamén nun recoñecemento a trayectoria da emigración dos últimos anos a catro mulleres representativas pois da migración galega en diferentes países, e ese vencellamento se ve hoxe en este acto onde familias dun lado e outro do Atlántico están revivindo, están compartindo lazos familiares, afectivos, emocionais, onde toda unha colectividade educativa, política, social, cultural, recoñecemos pois a importancia que ten o legado, que ten tido o legado pois da Biblioteca América, da simbolía e da simboloxía que ten a Biblioteca América, que ao final pois é unha especie de un pequeno espello onde vemos, onde se veu pasar a vida, non? Como evoluciona, como cambian e como unha idea, creo que moi positiva, de xenerosidade humana, ao final se materializa nun patrimonio cultural, nun patrimonio colectivo por todos os galegos. Nese sentido, e o gallá, pois, quen sabe, dentro de uns anos, pois quizás nalgún destos países dende os cuales está saindo xente para vir aquí a Galicia,
pois a buscar o que nós buscamos fai décadas en outras rexións, en outros países, pois fagan Bibliotecas Galicia nalgúna destas rexións ou destes países e, obviamente, sería como é, neste caso, pois tamén un acto de xenerosidade e un acto de altura de miras. Co cual, remato como comecei, dando os parabéns aos responsables institucionais, intelectuais e materiais desta exposición e desexando, como dixen antes, que dentro de uns anos podamos facer algunha biblioteca destas pois nos países das persoas que están chegando ahora mesmo a Galicia buscando unha mellor vida e tamén buscando unha integración que, dende logo, temos que apoiar, temos que potenciar, porque, ao final, gran parte dos galegos de mañá terán nacido ou terán os seus antecedentes familiares en países e en rexións tan lexanas como era para nós naquele momento pois Bos Aires ou era a Argentina. Moitas gracias. Moitas grazas, conselleiro, presidenta do Consello da Cultura Galega, alcaldesa, reitores, membros do equipo de goberno, decano da Facultade de Xeografía e Historia, comisarios da exposición, autoridades académicas e civís, representantes consulares dos países americanos, familia argentina e galega, compañeiras e compañeiros. Eu, mentras preparaba estas palabras, a verdade é que me preguntaba que é en realidade o que estamos a conmemorar hoxe, non? E a resposta podería ser que estamos celebrando pois o centenario da inauguración da Biblioteca América, sería certo, ou que inauguramos pois unha exposición que nos vai permitir redescubrir pois unha das coleccións máis valiosas da Universidade de Santiago de Compostela, e tamén sería certo. Pero eu penso que este acto pois significa algo máis. As universidades non son só lugares onde se crea e se transmite coñecemento, son tamén institucións onde se custodia a memoria das ideas, da cultura, da ciencia, pero tamén a das persoas que coa súa visión e co seu compromiso fixeron posible que a universidade sexa o que é hoxe. As efemérides convídannos pois precisamente a iso, a exercer esa memoria e a expresar unha gratitude que co paso do tempo, pois ás veces queda en silencio, non? Porque tamén as institucións teñen débedas de gratitude. Ese é o meu xuízo, pois o primeiro significado deste centenario, e por iso quero que hoxe a Universidade de Santiago de Compostela pronuncie unhas palabras que probablemente deberían terse escoitado moitas máis veces ao longo deste século. Grazas, Gumersindo Busto. Grazas pola súa visión e pola súa xenerosidade. Grazas por comprender, antes que moitos outros, que unha biblioteca podía ser moito máis que unha colección de libros, que podía ser unha maneira de abrir a universidade ao mundo, de fortalecer os vínculos entre Galicia e América e de facer do coñecemento un patrimonio compartido. E permítanme, por suposto, que ese agradecemento faga extensivo á súa familia que hoxe nos acompaña. A súa presenza, sen dúbida, dalle a este acto un significado especial, porque nos lembra tamén que detrás das grandes obras sempre hai persoas e que detrás das persoas hai historias familiares que tamén merecen ser lembradas e recoñecidas. A Biblioteca América leva con toda a xustiza o selo de Gumersindo Busto, sen a súa visión, a súa determinación e a súa capacidade para convocar vontades arredor dun proxecto común, hoxe non estaríamos celebrando este centenario. E as grandes obras, ademais, teñen unha característica que as distingue, non? Que son capaces de convocar outras vontades arredor dunha idea que merece ser compartida. Grazas ao impulso de Gumersindo Busto, centos de persoas e institucións a unha e outra beira do Atlántico recoñecéronse naquel proxecto e contribuíron a facelo medrar. E así naceu unha biblioteca que hoxe forma parte da historia da universidade, da memoria de Galicia e dos profundos vínculos que nos unen con América. Porque a Biblioteca América segue a representar unha maneira de entender a universidade, unha universidade aberta ao mundo, conectada internacionalmente e convencida de que o coñecemento alcanza o seu maior valor cando se comparte. Hai 100 anos esta idea materializouse nunha biblioteca, nun tempo no que os libros cruzaban o Atlántico en barco. Cada volume que chegaba a Santiago pois traía consigo moito máis que a papel e tinta. Traía cultura, traía memoria e traía unha vontade compartida
de fortalecer os lazos entre Galicia e América. E máis que aos libros, eu penso que esa foi a idea que atravesou o océano. A alcaldesa facía referencia á nosa cidade no 1926 e se nos preguntamos tamén que une a universidade daquel 1926 coa universidade do 2026, a resposta non está obviamente nas ferramentas coas que hoxe traballamos, senón na misión propia da universidade. Ao longo deste século cambiou profundamente a maneira de investigar, de ensinar, de acceder ao coñecemento. Hoxe contamos con bibliotecas digitais, repositorios, redes internacionais de investigación que multiplican as posibilidades de compartir o saber. Pero a nosa responsabilidade permanece intacta, crear coñecemento, preservalo e poñelo ao servizo da sociedade. Por iso, a Biblioteca América segue sendo extraordinariamente actual. Lémbranos que unha universidade pública non se define só polo que investiga ou polo que ensina, senón pola maneira na que comparte ese coñecemento, construe pontes entre comunidades e contribúe ao progreso colectivo. 100 anos despois, os libros xa non precisan cruzar o Atlántico para conectar universidades e persoas, pero permanece intacta a convicción que fixo posible a Biblioteca América, que o coñecemento só cumpre plenamente a súa función cando circula, cando crea vínculos e cando se comparte. Esa é unha convicción que segue orientando a misión da nosa universidade, que como depositaria deste legado asume con orgullo a responsabilidade de custodialo. Pero precisamente porque a Biblioteca América trascende a propia universidade, tamén a súa conservación, o seu estudo e, sobre todo, a súa difusión debe seguir sendo unha responsabilidade compartida. É patrimonio da USC, pero é tamén patrimonio de Compostela e de Galicia, e dunha historia común construída ás dúas beiras do Atlántico. A exposición que hoxe imos inaugurar pois é unha excelente mostra do que podemos conseguir cando as institucións compartimos unha mesma visión. E oxalá este aniversario sirva tamén para renovar ese compromiso colectivo, porque conservar este patrimonio é imprescindible, pero facelo máis coñecido, achegalo á cidadanía e ás novas xeracións e proxectalo cara ao futuro é probablemente a mellor maneira de honrar o labor e a visión de Gumersindo Busto. Remato volvendo ao lugar onde comecei. As universidades non só crean coñecemento, tamén construen memoria. E unha universidade como a nosa debe saber revisar esa memoria para recoñecer a quen contribuiu a construíla, pero tamén para asumir a responsabilidade de proxectar ese legado cara ao futuro. Ese é o verdadeiro significado deste centenario. A Biblioteca América non é só un extraordinario patrimonio recibido das xeracións que nos precederon, é tamén unha responsabilidade compartida coas xeracións que virán. Cada vez que alguén entra na Biblioteca América e descobre que os seus fondos non son só memoria do pasado, senón unha fonte permanente de preguntas e de coñecemento e de futuro, o soño de Gumersindo Busto continúa escribindo novas páxinas. E mentres iso siga acontecendo, seguirá viva tamén unha maneira de entender a universidade aberta ao mundo, comprometida co coñecemento e consciente de que o mellor legado que pode deixar é aquel que decide compartir. Moitas grazas. Ben, e a continuación imos rematar cunha intervención musical a cargo do programa Escolas Abertas 2026 da Secretaría Xeral de Migración e da Orquesta e o Coro da Universidade, que van interpretar Libertango de Astor Piazzolla de Argentina.
Moitísimas grazas. Pechamos este acto e imos a facer unha visita inicial, un grupo á exposición e, bueno, pois poderemos despois compartir aquí uns momentos no claustro de Fonseca. Moitas grazas.